Ola, son Eduardo, do Consello da Gal, e nesta serie O Consello Aconsella eu vou vos mostrar como se din as cousas que necesitamos para facer o caldo, non? Entón aquí temos unha pota ou unha panela a presión, eu vou usar unha panela a presión, con agua até o medio, máis ou menos, temos un pouquiño de unto neste prato, temos patacas cortadas, iso a gosto de cada un, temos un mollo de grelos ou de navizas, eu hoxe vou usar grelos, mas moitas veces uso navizas, e tamén temos dúas tixelas, unha con costela, mas pode ser con cualquier carne salgada que vos prefirades, e outra tixela con feixón branco. E as dúas cousas están postas do día anterior, están postas de mollo do día anterior. Isto é o único que necesitamos, é esencial, para facer o caldo galego. Bon, vedes que xa metín todo na panela a presión, excepto os grelos e as patacas, que están aquí na táboa, ao lado do coitelo, non? Todo isto vai estar durante 45 minutos a cocer a lume brando. E pasado ese tempo, temos que retirar o unto e meter todo o resto, quer dicer, os grelos e as patacas. Deixamos 20 minutos máis e xa teríamos un maravilloso caldo galego feito.